deste lado temos a Antonio e a Gloria, e dese temos a Manolo, dous carriceiros desta praza, os cales de suelo comprar. E aquí que compras? Pois aquí onde Manolo, mira, callos, pata de ternera, costilla de porco, rixóns, que che comentaba antes que están boísimos, fainos el, zorza, polo, e que despois ten o que é salazón tamén, ten o unto. Aquí miña nai empezou con 14 anos no 55, con súa nai. A mí sempre me di que a semana de nacer que me trouxe aquí. Entonces, bueno, nós estivamos estudiando, pero eu levo, por min, 17 anos. E miña nai botou desde o ano 55 hasta aí 3, 4 anos, o sea, imagínate. O sea, nos levamos aquí, nos criámonos aquí normais, mas eu criámonos, xogamos aquí, era o que había.